A verdade é que necesitaba isto. Por eso vin, eu e todos os demais. Creo que non o estaba a enfocar do xeito correcto. Se de verdade queres coñecer o territorio, non basta só con preguntar. Para coñecer o territorio hai que vivilo. Xa, o certo é que estaba a obsesionarme co tema. Eu coñecéndote sei que nunca vas a parar de buscar. Non. Sigo buscando o que teño agochado, pero creo que agora o vou tomar con un pouquiño máis de calma. Só quero recopilar o resto da información sobre os produtos e completar o cadro. E vas a publicalo? Sí, pero antes falarei con toda a xente que nos axudou e só publicarei aquelo que non os perxudique. Bueno, encontrámonos aquí na Carballeira da Festa do Pemento, conocida máis comúnmente como a Queixeira. Estamos na 46 edición, é unha festa que arrancou nos anos 80, concretamente en 1980, e aquel momento era para sacar un pouco o exceso de produción que tiñamos, porque tiñamos moitísima produción, a demanda era importante, pero estábamos falando de casi 250.000, incluso algún ano 300.000 kilos, que chegado este momento de agosto pues tiñamos problemas de comercialización, entonces saliu por aí un pouco, surdiu esta festa para promocionar o pemento e darlle máis saída. Os anos foron pasando, as cousas foron cambiando e hoxe en día realmente esta festa vai encaminhada xa noutro sentido, non perder o produto. Temos un relevo xeneracional nulo prácticamente, non hai nadie que se queira dedicarse á produción de pemento, pero sí que todos os veciños da Arnoia pues sí que se están dedicando a esa produción porque en cantidades pequenas, aquí les 100 metros cuadrados, 150 en algún caso, pues todos temos os nosos pementiños e eso nos permite ir mantendo esa tradición e sobre todo mantendo esta festa. Produtores quedan poucos, pero bueno, axúdanos a ter produción para estes días, xa que aquí consumimos casi 3.000 kilos nesta época. Importante esta festa tamén é que sin a colaboración da veciñanza sería casi imposible. Aquí funcionamos con 5 turnos durante o fin de semana con casi 30-40 personas en cada turno, con todos os voluntarios do pobo que sempre se animan desde moi pequerrechos, algúns pequenos están nos tiques, os maiores están nas cociñas e algúns que temos que estar prácticamente os 3 días aquí ao pé do cañón. Axúdanos tamén a promocionar o noso pobo, o noso concello. De feito, está declarado de interés turístico galego e estamos pelexando aí, estamos intentando xa ver se chegamos ao interés turístico nacional e nada, confiamos que isto siga adiante, que esta festa siga sendo exitosa como ven sendo todos os anos e que o futuro sea prometedor para o noso concello e a contorna do Ribeiro. A peculiaridade deste pemento é que non hai ni con pemento que teña este sabor nin este olor. O cheiro deste pemento non encontras en ningún sitio. Podes ter fritos pemento destes aquí, ya a 10 metros sabes que están fritindo pementos. Isto non hai en ningún sitio. É que primeiro fais os semilleros e despois cando empeza a salir a planta, cando está a planta máis ou menos, cando cabas na finca, e despois valos plantando. E valos regando pouquinho a pouco os primeiros días, despois se pode meter un regadío como é debido. E despois suele se fai o que a se lle chama achandalos, que hai que botarlle un pouco de abono de esterco por encima para que manteña a humedad a terra. E despois esperar a reboletalos. O pemento dá moito traballo porque desde o mes de xaneiro que se fai o semillero hasta o mes de agosto que se renollen os pementos, imaginan, tens que estar sempre encima deles, quitando ervas, que ter cuidado con os bichos que lle atacan, que non viñen nin unha plaga, nin nada. A ver, a base da festa é o pemento en si, non? De todas formas, non solamente se consume de frito, como ven sendo habitual, é o que máis demanda a xente, e tamén temos diferentes formas de preparalo. E aquí temos, pois, desde a famosa tortilla de pemento, que xa leva moitos anos, hasta o xeado de pemento, que tamén é algo que lle impacta moito a xente, pero que está gustando moitísimo desde fai tamén anos. Agora, últimamente, tamén nos incorporamos as croquetas de pemento e temos tamén os famosos pementos recheos, tanto de carne como de bonito. Se te fijas, mira, este é o pemento da Arnoia. As puntas do pemento que teñan 3 ou 4 tetos. Ese é o pemento máis chatudo, verde. A ver, o pemento da Arnoia, o único truco que ten é a súa zona de produción, que é aquí o Concello de Arnoia, é unha parroquia
do concello limítrofe de Cortegada, que é Meréns. O que nos dicen todos é que o microclima e a agua e a terra, as tres cousas en combinación, pois permite sacar este produto que moitos me dicen o mesmo, levan as plantas a veces para outras zonas e non sabe como cando é o propio autóctono de aquí producido aquí en Arnoia. Esta é a última carta. Sí, mirando en perspectiva, creo que esta foi a que me fixo reflexionar. Que di? Atrás quedaban os anos en Veracruz, os mercados con cheiro a cacao e as noites cálidas nas que todo parecía posible. Na maleta traía pouco. Un vestido vello, unhas moedas e un puñado de sementes envoltas nun pano. Non viña a buscar fortuna, viña traela comigo. As sementes chegaran a min por casualidade, nun mercado do outro lado do mar. Dicían que eran valiosas, que ali daban sabor e cor aos pratos dos señores. Eu só pensei que quizáis, na miña terra, tamén poderían medrar. Cando voltei a Arnoia, a casa seguía igual. As paredes de pedra molladas pola néboa, o río baixando lento. O silencio das leiras. Plantei as sementes xunto á horta, onde antes medraban pementos silvestres. E esperei. Ao principio non pasou nada. Logo chegou a chuvia. E despois, un día, algo cambiou. As plantas ergueron a cabeza. O verde era máis intenso, o aroma máis doce. O primeiro pemento tiven medo de probalo. Pero cando o fixen, souben que era distinto. Non tardou moito en saberse. Primeiro foron os veciños, despois xente de fora. Chegaban á porta con excusas, para ver o campo, para ofrecer axuda, para facer preguntas. Algúns traían cartos, outros promesas. Véndenos a semente, dicían. Ensínanos a facelo. Eu sorría e dicía o mesmo. A terra fai o seu traballo. Eu só agardo. Pero sabía que non era certo. Había algo máis. Unha tarde, no camiño que leva ao río, atopei un home esperando. Non era de aquí. Miroume en silencio e dixo: non sabe o que ten entre as mans. Hai quen pagaría moito por iso. Non respondín. Collín unha semente seca, puxena no peto e marchei. Agora, cada vez que prendo o lume e vexo os pementos asarse, lembro aquelas palabras. E penso que quizáis tiñan razón. Que o que trouxen non era unha simple planta, que esta terra fixo dela algo máis. Non sei se é un don ou unha condena. Só sei que aquí, entre o fume e a néboa, hai algo que non se pode copiar nin vender. Algo que só se pode guardar. Hai algo que sempre estivo aí, que sostén todo e case nunca se nomea: a natureza. Os ríos non só son liñas na paisaxe, son os camiños primeiros. Marcaron as rutas, fixeron posibles os cultivos, definiron onde vivía a xente. Sen os ríos non hai pementos nin pan. Sen os montes non hai vida. Sen as árbores, a memoria evapórase. A cultura non nace nas cidades, senón nos regos, nas hortas, nos vales húmidos onde todo medra e todo se transforma.
Aquí aprendemos a cultivar con respeto, a colleitar co tempo que marca a terra, a comer o que o territorio dá. Iso tamén é cultura. A natureza non é decorado, é raíz, e protexela é máis que un deber. É asegurar que esta historia poida seguir escribíndose. E ben? Eu, pola miña parte, rematei. Entón, cal era ese segredo? E por que pensas que hai un? Non sei, non hai. Creo que este territorio merece guardar os seus segredos.